Riazor acolle o 5º Campeonato Infantil de Fotografía de Peixes. Desenvolverase o 8 de agosto e búscase que os participantes capten as mellores instantáneas submarinas. O verán é o momento ideal para sumar deporte e natureza, por iso o Areal de Riazor e o seu mar serán o escenario no que se desenvolva unha nova edición do Campeonato Infantil de Fotografía de Peixes. Organizado polo Club Subacuático Sotavento, vivirás a súa 5ª entrega o 8 de agosto. Se trata de pasalo ben, de disfrutar en familia, de que os nenos disfruten tamén do medio, non? De que estén en contacto con eles, que fagan deporte, fagan un poquinho de deporte un poquinho distinto. Aquí o que se trata pois é de intentar facer fotos do máximo número de especies de peixes posibles. Temos, contando así un poquinho o reglamento, unha zona balizada que sencillamente toda esa zona de aí hasta a orilliña, podes facer fotos incluso polas pedras, andando, non tens nin que mergullarte, o sea que podes facer todo fotos onde queiras, a pouco fondo, que onde máis bichos hai, e despois pasalo ben durante 2 horas. Os xuíces valorarán as instantáneas, a cantidade e a calidade nas categorías que haberá masculina e feminina. Pero o importante non é a clasificación, o importante é estar no medio, disfrutar. E, bueno, este sitio é maravilloso, levamos 4 anos consecutivos facendo aquí, pero tamén se fixe un campeonato galego, se fixe un campeonato de España, de senior, o cual o sitio, a verdad, é que é perfecto. Regalos de algúns patrocinadores para todos os nenos, e logo o Concello danos os trofeos aos 3 primeiros clasificados de cada categoría. Regalos para todos os participantes. Para todos os participantes, para os maiores non, para os nenos. Os participantes teñen que ser menores de 16 anos e hai data límite de inscricións. Máis de 10, pero como as inscricións pechanse hasta mañán por tema dos seguros federativos para os nenos hai que facerse un seguro, o sea, os maiores normalmente teñen tarxeta federativa e non fai falta, se algún non tuvera tamén ya facemos, porque a Fegas mañán danos hasta mañán de plazo, eu penso que chegaremos ao entorno dos 15, 20 ou así. Cada buceador debe levar a súa cámara, aínda que unhas cámaras da Federación, que a min máis piden, o a Héctor, e algúns de nós que temos ao mellor 2 ou 3 equipos de algún colega, e tamén se alguén non ten, pois ya accedemos. Cámaras disponibles para que non teña. E neopreno, e algún neopreno, e aletas, sempre hai material disponible. Entón, con decirmo, cando algún me pero, oye, tes unhas aletas? Pois digo, sí, teñoas. De que número? Deste. Ou unha cámara, vale, teño xa 3 cámaras reservadas, vale, pero bueno, en xeral sempre sobra material, o importante é que veñan nenos. O representante da Federación Galega de Actividades Subacuáticas, Héctor Costa, afirmou que ademais dun deporte é unha forma de dar a coñecer aos máis pequenos a importancia do medio. A fotografía en apnea é unha modalidade pois pouco coñecida, incluso dentro das actividades subacuáticas, pero bueno, gústanos empezar cos pequenos porque aparte de que son eles os que moitas veces están na praia e nas charcas vendo un pouquiño esa diversidade que hai pois tanto de peixes como de algas e de outros invertebrados, pois é a maneira de que coñezan o que hai e que unha vez que o coñeces pois que aprendas a respetalo e a coidalo, vale? É moi importante pois que sí que pesquen nas charcas e que todo eso, pero que devolvan pois os peixes sempre ao seu hábitat unha vez finalizada a actividade. Poderán coñecelo de primeira man e recompilalo coas súas fotografías. Todos os participantes, pois, cando se fan aquí 4 edicións, será por algo, será que sacan imaxes moi boas e que o entorno así o permite. Dende o Concello darlle as gracias ao clube por apostar un ano máis por esta modalidade deportiva, que non todo ten que ser grandes eventos de outros deportes, sino que tamén a Fotosub tamén forma parte como actividade deportiva. Dá gusto que se impliquen, que fagan cousas para os nosos rapaces e que teñan diversidade de actividades, por eso no Concello estaremos ao carón deles para todo o que sexa necesario. Non se pon en valor unha riqueza ambiental e paisaxística como é esta playa de Riazor, que é a 4ª edición, como eles decían, que xa se vai aquí este concurso, este Open, e por outro lado, pois é unha actividade para a rapazada, unha actividade tamén de conciliación, na que os rapaces van a poder disfrutar dunha actividade que o propio ollo non pode ver, que nos vai a abrir o que está debaixo das augas, pero que tamén a van a facer con un adulto, co cal pois é unha actividade de conciliación moi importante para pais, para irmáns, para tíos, para abuelos, para todo aquel que se atreva a mergullarse. O Concello de Ribeira colabora nesta nova edición do Campeonato Infantil de Fotografía. As persoas interesadas en participar poden inscribirse chamando ao 659 411 036.